Boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno de xullo de 2020. Primeiro, no parte resolutiva, no primeiro punto, aprobación de actas anteriores do Pleno. Os concelleiros e concelleiras tiveron a súa disposición sobre a acta número 4/2020 do Pleno de sesión extraordinaria do 9/3/2020. Teñen algunha observación que facer? Entonces, pasamos á votación. Votos a favor? Pasamos á aprobación da acta número 5/2020 do Pleno de sesión ordinaria do 28/5/2020. Advertido un erro xa antes de facervos chegar, donde se equivocaban de apelidos Adriana, entonces correxido ese erro, advertiron algunha observación máis? Entonces pasamos á aprobación. Votos a favor? Pasamos á aprobación da acta número 6/2020 do Pleno en sesión extraordinaria do 15/6/2020. Algunha observación? Pasamos á votación. Votos a favor? A aprobación da acta número 7/2020 do Pleno de sesión ordinaria do 25/6/2020. Teñen algunha observación que facer? Votos a favor? Agora pasamos á parte de control, que no seu primeiro punto é dación de conta das resolucións da Alcaldía e actas de Xunta de Goberno. Dase conta das resolucións da Alcaldía ditadas dende o día 1/6/2020 ata o 30/6/2020, que comprenden os números 284 ao 354, e que se lles trasladaron xunto coa documentación do Pleno. Tamén se dá conta das actas das Xuntas de Goberno local, acta número 6 da sesión ordinaria do día 4/6/2020 e máis a acta número 7 da sesión ordinaria do día 18/6/2020. No segundo punto, dase conta do escrito presentado o 24/7/2020 de nomeamento de representante da corporación do outro representante que estaba sin nomear da corporación na mesa local de comercio. Con data 24 de xullo de 2020, entra por rexistro con número de entrada 2627 o escrito presentado polo concelleiro do Grupo Municipal do PP, don Germán Ayud Vidal, que se transcribe a continuación. Don Germán Ayud Vidal, con DNI en calidade de concelleiro e actuando en representación do Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo, e como lle procede, expón. Reunidos os tres grupos políticos municipais da oposición do Concello de Rianxo, o Partido Popular, Rianxo en Común e Cidadáns, acordamos propoñer ao concelleiro do Partido Popular, don Mariano José Moares Rial, como representante da corporación na mesa local de comercio. Polo exposto, con este acordo, os representantes políticos abaixo firmantes queren dar traslado desta proposta ante o señor alcalde para a súa aprobación e nomeamento. Saben que faltaba dende o pleno organizativo onde se nomeou un dos representantes e a corporación tiña dereito a ter outro representante máis que debía de salir dos membros dos grupos que non forman parte do grupo de goberno. Entón, con este escrito que entendemos que ben consensuado e de acordo todos, pois agora pasa a formar parte da mesa dos componentes da mesa local de comercio Mariano José Moares Rial. Entón, agora pasamos ás mocións. A primeira moción é de Rianxo en Común, que é, creo, renaturalización da ría, non? Non sei se podo aportar unha... Porque vexo, a verdade que non mirei, pero non elegido un sustituto. Non. Solo non se debe... legislaturas anteriores, de que ao mellor non está presente e por cousa de non chegar a algunha das persoas, pois ter que deixar de facer a... É a proposta que se
fai, noutro caso farías outra proposta polos grupos e daríase conta do sustituto que se queira nomear. Non habería maior complicación. Bueno, entonces pasamos a debater as mocións que primeiro temos que tratar a ratificación da urxencia. Bueno, expliquen a razón da urxencia. Sí. A idea é que se poida acometer algún tipo de actuación, primeiro previo un estudio para o tema dos bancos marisqueiros, sobre todo cunha problemática que temos co tema dos espigóns. Daí traemos esta moción. Votación. Votamos a votación da moción. A favor? O Grupo Municipal de Rianxo en Común somete á consideración do Pleno da Corporación para o seu debate e aprobación, se procede, a seguinte moción sobre a proposta de renaturalización da ría. O proxecto en regeneración de varias praias de Rianxo consistiu fai algo máis de 10 anos na aportación de area ás praias da Torre, o Pazo, Quenxo, Tanxil e as Cunchas, así como a construción de 4 espigóns co obxecto de reter a área aportada. O obxecto desta actuación era, segundo se decía, ampliar a superficie de praia seca do noso municipio nun recrecemento medio das praias en preamar de entre 20 e 50 metros. Segundo o proxectado, entre as 5 praias antes citadas, repartíronse máis de 214.000 metros cúbicos de area de canteira autorizadas e máis de 173.000 metros cúbicos de area do xacemento mariño situado fronte ás praias das Cunchas. Para conter esta área, construíronse tamén 4 espigóns, 2 de pilotes de madeira e outros 2 de pedra. Estes últimos construíronse nos extremos da unidade conformada polas praias de Quenxo e Tanxil, tendo o extremo oeste da praia de Quenxo unha longitude de 213 metros e do extremo oeste da praia de Tanxil de 221 metros. Os 2 espigóns de madeira situáronse no extremo oeste das praias da Torre de 77 metros, así como no extremo norte da praia do Pazo de 120 metros. Ao dito proxecto, a Cofradía de Pescadores Virxe do Carme de Rianxo e a Agrupación de Mariscadoras a Pé presentaron informes nos que indicaban que, se ben non se opoñían, ao mesmo consideraban que se deberían ter en conta unha serie de condicións para minimizar o impacto ambiental sobre os bancos marisqueiros. Apuntamento que foi apoiado tamén polo Concello de Rianxo. Pola súa banda, a Dirección Xeral de Recursos Mariños da Xunta de Galicia reclamaba daquela que no proxecto Rexeneración de varias praias de Rianxo non se tivera en conta a perda directa de superficie marisqueira por ocupación de fondos mariños debido aos espigóns e ao aumento de praia seca, e suxería que o proxecto se someterá á avaliación de impacto ambiental polos potenciais impactos que podía xerar e a complexidade dos mesmos. Porén, non se fixo así. Máis explícitos eran, por exemplo, dende a Asociación para a Defensa Ecolóxica da Galicia, os cales sinalaban que as praias obxecto de rexeneración non sufriran procesos erosivos significativos, polo que dicían o que se pretendía co obxecto era aumentar de forma artificial a superficie natural das praias rianxeiras e, en consecuencia, o reclamo turístico. Potenciar o turismo de sol e praia á costa de poñer en risco a actividade tradicional pesqueira e marisqueira da ría. Despois de máis dunha década dende a execución do proxecto, as posibles consecuencias negativas que se advertían daquela convertéronse en realidade. As praias obxectos de actuación, particularmente aquelas na que se construíron os espigóns, convertéronse en zonas mortas dende o punto de vista marisqueiro, tal como llo teñen denunciado os responsables da Cofradía de Pescadores de Rianxo. Dende esta institución levan anos facendo un importante esforzo para a recuperación dos bancos marisqueiros que se perderon. Nos últimos 5 anos invertéronse na rexeneración destas zonas preto de 50.000 euros. Estes esforzos resultaron en balde.
Dende Rianxo en Común pensamos que é fundamental para o noso municipio defender os intereses do sector pesqueiro e garantir, na medida das competencias municipais, a continuidade dunha actividade da que vive un importante número de familias. Dito isto, ainda que non está recollido, é só facer unha aclaración que o noso grupo e polo que nos teñen trasladado sí que se fixo unha actuación boa, unha actuación en términos generales correcta na playa, aumentouse moita a playa. Que pasa? Que os espigóns creo que se pasaron de frenada ca largueza que teñen. É dicir, realmente un espigón o que fai é, por un lado, conter a area da playa e, por outro lado, sempre no margen da orilla, que se minimize as corrientes para que non leven a area. É dicir, se alguén se acerca, eu que son un usuario de Quenxo, se alguén se acerca a esa playa, por exemplo, que a marea alta, vese que hai, debe de haber, ao mellor, non sei, 50 metros de espigón, pero que a marea baixa, é dicir, a marea baixa de todo, aínda sigue o espigón, métese no mar, aínda un bocacho. Probáronse a facer de todo, é dicir, se alguén se acerca á playa na marea baixa e se entra un pouquiño na agua, encontra que no fondo está morto, é dicir, hai un enraizado xa de, como se fora eso, de raíces, que aí o que mata todo tipo de marisco. Aí xa probaron a facer de todo, xa limparon o fondo mariño, usaron barcos para o que lle veñen chamando labrar o mar, para que oxigenara a area, sementaron, todo o que fixeron non valeu de nada. Creo que se poden facer as dúas cousas. Seguimos tendo playa, pódense recortar os espigóns, seguiría sendo unha zona productiva como foi antes de facer a inversión esta nas playas, as actuacións, e seguirá sendo unha playa segura. Xa era antes de facer esta actuación, e creemos que facendo esta actuación nós creemos que deberíanse de recortar os espigóns, pero bueno, para eso están os técnicos que deberían de buscarlle unha solución. Seguirá sendo unha boa playa. De todas maneiras, insistir que nós sí que estamos de acordo co que se fixo en términos generales. Poderíamos discutir varias cousas, pero en términos generales estamos de acordo, pero creo que se pasaron co tema dos espigóns. É unha actuación que é moi fácil de facer, máis que nada teria que ser a voluntad a quen corresponde. Bueno, por todo o sinalado dentro do Grupo Municipal de Rianxo Común, propoñémoslle ao Pleno do Concello a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Portos de Galicia e a Demarcación de Costas a realizar un estudio relativo ás consecuencias das instalacións dos espigóns para o sector marisqueiro de Rianxo. Segundo, instar a Portos de Galicia e a Dirección Xeral de Costas a estudiar unha alternativa aos espigóns ubicados nas playas rianxeiras que permita a normal circulación das correntes. Nós falábamos de recortar os espigóns, pero que o estudien, que seguramente ao mellor hai outra actuación que ao mellor tamén é tan válida como a que nos diximos. E por terceiro, instar a Portos de Galicia e a Demarcación de Costas a facer extensivos os puntos anteriores aos espigóns da zona do Porto de Taragoña e ao de Neixón, cuyos terreos adyacentes, se ben non pertencen a Rianxo, que pertencen ao término municipal de Boiro, son espetados pola cofradía de Rianxo. E máis nada, gracias. Gracias. Nós vamos a apoiar a proposta, vamos votar a favor. Vamos facer simplemente unha pequena apreciación, porque hai neste momento, sería importante desde o Goberno... Así? Mira. Así, como Julio Iglesias. Unha pequena apreciación que queríamos facer, estaríamos de acordo completamente co
ca proposta de Rianxo en Común. E que tamén que a reunión que tuvemos outro día con Portos tamén xa hai un estudio en base para todo isto que propoñedes vos, que vais a facer ese proxecto. Canto dixo non aprecio, pero me parece que hai un presuposto de 2 millóns e pico de euros para mirar por aí. Pero a mí unha cosa que me preocupa é que nos viñeron a comentar e a protestar que había unha plaga de hormigas brancas neste momento na parede de Tanxil. Eso que sí que sería importante de cara aos turistas, a xente de fora, que hai xente da casa tamén, que están indo á playa, que se abordara tamén ese problema, que sería importante. Dentro desto, nós estamos completamente de acordo. Ben, xa o expoñer a moción xa explicaches, e eu creo que é importante partir de que cando se fan proxectos fanse con intencións boas, ou polo menos con obxectivos bons, non? Entón, efectivamente, aquela actuación que se fixo, pois naquel momento uns cuestionaron, a outros pareceulle boa, parece que efectivamente ten algúns problemas ou provoca problemas na produtividade marisqueira. Eu creo que a petición que se lle fai á administración debía acompañarse algúns datos obxectivos sobre a productividade nesas zonas, é dicir, como baixou, porque claro, as afirmacións debense acompañar de datos, non? Se non decir, bueno, pois non produce nada. Bueno, hai que, eses datos que seguro que ten a confraría, pois en Tanxil a productividade antes dos espigóns era esta e agora é esta. E supoño que os teñen eses datos, non? Entón nós apoiamos a moción, ter tamén, digamos, un pouco ese referente que se ti dixeches de respeto un pouco aquelas actuacións que se fixeron, que supoño non, seguro que se fixeron ca mellor intención posible, sin embargo, tamén se ve que requiren actuacións de mellor ou de corrección coas que nós estamos de acordo, empezando por estudiar, non? Por estudiar se efectivamente e como están afectando estas obras o que é, sobre todo, a explotación marisqueira nestas zonas. Eu, cara a mandalo alá, pediría un informe cuantificado a confraría sobre, efectivamente, a evolución da produción marisqueira nestas zonas. Nada máis. Moitas gracias. Nos apoiamos a moción. Bueno, eu simplemente decir que é verdad que o outro día tivemos unha reunión ca presidenta de Portos. Eu creo que vese que hai receptividade por parte dela de Portos, entón esperamos que, como sempre esperamos, que as cousas, como dicía Tobías, sempre as faz por ben, pero o mellor resultado non é exactamente, en teoría parecía, pero depois na práctica hai algún detalle que mellorar. Entón esperamos que, dentro das posibilidades e intentando sempre mellorar unha parte e outra, é moi importante a productividade das nosas praias. A ver, eu referíame, estou de acordo co que di Tobías, entendo que penso que foi feito, sí, que parteu dunha boa idea, será boa idea, habrá que corregilo. Os datos que aportan, nós pedimos que se estudie, será, neste caso, Portos ou Costas, que lle terá que pedir, pois, mira, isto que estades demandando en base aos datos, nos teremos que aportar nós. Neste caso, será cando inicien un estudio, porque aparte que consta que isto que eu estou dicindo, a cofradía xa o ten trasladado tanto a Portos como a Costas. Entonces, entendo que eses datos os terán. E se nos teñen unha vez que inicien o estudio, pois poñeránse a disposición de quen faga falta para que os vexan. Simplemente eso. Gracias. Bueno, eu creo que quedou claro que nos preocupa que os investimentos que se fagan non prexudiquen a tal como estaba producindo naturalmente. Entonces esperamos e temos creo que a presidenta de Portos dixo que iba a intentar todas as demandas que se lle fixeron, pois ela intentaría na medida das súas posibilidades. Entonces, eu creo que temos que pensar en positivo e que Rianxo se vai a mellorar, a beneficiar de melloras que dende Portos se fagan, que son tamén moi necesarias.
Bueno, pois entonces pasamos á votación. Votos a favor? Entonces pasamos a debater logo a segunda moción de Rianxo en Común de zonas de ocio infantil do Concello de Rianxo. Expoña a ratificación da urxencia. Antes de ratificar a urxencia, ayer se lle comuniquei ao voceiro de Rianxo en Común que realmente se trata dun robo, non? Que na medida en que sexa necesario efectuar actuacións de mantemento nos parques e zonas de ocio infantil ou cando se proxeten novas áreas, que se prioriza o acondicionamento das mesmas cara a esa vertente máis ecolóxica que describimos no texto, dotándoa de máis zonas verdes, arreiros, vegetación arbórea, arbustiva variada e outras estruturas naturais que permitan o desenrolo motriz adecuado ás distintas idades, mantendo un contacto directo coa naturaleza, non? Que se inclúan nas áreas de mantemento de parques vertentes que a fagan máis ecolóxicas, o que depende do órgano de contratación dos proxectos correspondentes, o que se fará será pedir que por parte de que corresponda cando se encarguen os proxectos ou se decida unha actuación que non teña que vir ao pleno, por exemplo, un plan municipal onde se inclúa, sí que ten que levar o visto bo do pleno, por exemplo, un POS, non? Se se incluíra unha obra aí, pois precisaría, o que se faría sería rogar que se teña máis zonas verdes, pero claro, acordar que se priorice realmente o que está facendo unha petición, non? E para iso existe un punto concreto que o de rogos e preguntas para que vostedes solicitan ao equipo de goberno que cando faga unha actuación teña en conta isto, teña en conta outro, teña en conta que solucionen un tema e que solucionen outro, non? Realmente a vía non é a moción, así como a outra, se era unha moción, esta realmente non ten como vía a moción. Apunto isto para se o voceiro quede reconducir a vía de... Bueno, nós preferimos mantela igual como moción xa que foi incluída na orde do día. En todo caso queda como unha declaración do sentido do pleno no caso de que fora aprobada para ter en conta no futuro neses proxectos. Entón vai a ser votada. Teñe que decidir se a lei desta advertencia queren ratificar igualmente a súa inclusión na orde do día. Pasa a defender a moción, entón. Bueno, a urxencia. Bueno, no, a urxencia simplemente como un pouco está recollido na exposición de motivos. Nos pensamos que hai que virar cara a outro modelo de parques infantis e de zonas de ocio no que a interacción coa natureza, co entorno sexa prioritario en detrimento do actual modelo no que o prioritario semelle que son as estruturas de plástico cada vez máis grandes ou máis voluminosas. Se vai a someter a votación, porque se inclúe no orde do día, e vostedes decidirán se queren que se inclúa no orde do día ou non a vista da advertencia que se fixo. Quero dicir que non ten máis... que non ten máis inconvinte que a forma, é dicir, non obriga, no caso de reparos máis importantes, non obriga económicamente o Concello a determinada actuación. Quero dicir que non nos crearía unha situación de que quedamos obrigados, quero dicir que si o asunto é simplemente de forma a nós é nos indiferente, si o que se quere debaternos apoiaríamos debatelo. Sí, vamos a ver, as mocións en definitiva teñen que ser acordos que poidan ser executados, non? Isto é unha petición, pode ser executado ou non. Esa é simplemente a matización que se fai. Cando se adopta un acordo, lógico que se diga pois queremos acordar isto, e cando o alcalde que é o encargado de executalo non o executa, reclamarlle a execución do acordo, non? Decir, por que acordamos algo vostede non o fai, non? Neste caso, bueno, unha petición un pouco, pero sí, respecto á apreciación que fai o voceiro BNG, respecto á trascendencia, non? De responsabilidade, non, é simplemente un encaixe de forma na... Vale, moitas gracias. Vamos a apoiar, vamos a votar Si a proposta é mantela como moción, nós non temos problema. No acordo xa se ve que na medida
que sexa necesario, bueno, como unha declaración de intencións. Entonces, votamos a inclusión do debate na orde do día desta moción. A favor? Unanimidade. Paso entón a expoñer a moción. Bueno, como dicía, non, esta moción que presentamos parte dunha reflexión que vimos tendo na Asamblea de Rianxo en Común nos últimos anos, máis unha reflexión tamén a que nos interpelou dunha maneira particular, como a tantas outras, a crise do coronavirus e o tempo de confinamento que nos tocou vivir. Seguindo as directrices das autoridades sanitarias, os consellos do país pecharon os parques infantís e zonas de ocio dos diferentes municipios. Nalgúns, de feito, ainda a día de hoxe están pechados. Esa imaxe dos parques precintados, dos columpios con cintas de balizar ao seu redor, é a que ilustra o que pretendemos poñer encima da mesa con esta moción. É que, se ao presentar as estruturas dun parque xa non se pode facer nada nel, o parque está mal diseñado, ao noso entender. Os parques non deberían ser un montón de estruturas colocadas para que os rapaces e rapazas pasen de unha a outra. Os parques deberían ser espazos de saúde, de benestar, de socialización e de encontro cos outros. E iso non se consegue, ou non solamente se consegue, con estruturas de plástico para xogar. Estas estruturas poden ser interesantes como punto de partida para o movimento ou para o encontro co outro, pero non poden ser o único que haxa. Desa forma, os rapaces non teñen autonomía e liberdade para decidir sobre o xogo, pois ven imposto pola propia estrutura. Os rapaces teñen que poder ter unha relación activa co ambiente, decidindo como relacionarse con el. Temos que ver a rapazada como un suxeito activo que decide que facer e que quere descubrir. E para iso precisan dun entorno rico que lles permita experimentar. Superar, pois, o modelo tan extendido de zonas de ocio que temos, que estamos tan habituados a ver, semella fundamental. Consideramos que o entorno natural debe ser unha parte integral do parque infantil, un entorno rico que lle permita aos máis cativos experimentar, como dicía, onde poidan medrar aprendendo co medio ambiente, disfrutando e comprendendo que é algo que hai que coidar como sociedade. Débese asegurar que os nenos e nenas manteñen unha boa relación coa natureza para garantir a súa educación dende o punto de vista ambiental e ecolóxico. Por todo o anterior, sometemos á consideración do Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo, que paso a ler, que na medida na que sexa necesario efectuar actuacións de mantemento nos parques e zonas de ocio infantil, ou de ser o caso, cando se proxecten novas áreas, se priorice o acondicionamento das mesmas cara a esa vertente máis ecolóxica que describimos no texto da moción, dotándoas de máis zona verde, areiros, vegetación arbórea e arbustiva variada e outras estruturas naturais que permitan o desenrolo motriz adecuado ás distintas idades, mantendo un contacto directo coa natureza. Nada máis, gracias. Voceiro do PSDG. Gracias. Nos creemos que dentro das posibilidades que se poida facer, porque non, entonces vamos a apoiar. Voceiro do PP. Precisaba unha aclaración, o que se refire a Alianza en Común, non sei, cando cumplir, Queda aberto xa. Está a que se refire Rianxo Común cando se refire, perdón, a que estruturas son as que implementa Rianxo por tema dos parques naturais para rapaces? Non podo contestar. Estamos falando dun parque como por exemplo Caíno Martelo, onde hai columpios e todo esa cousa. En este tipo de parque, cando te refires a estruturas, que tipo de estruturas? Non podo contestar. Non podes? Non podo contestar, quero dicir, terei que non segundo. Entonces, nós, evidentemente, a natureza sempre hai que protexela de todo, pero eu penso que tamén, o primeiro todo, igual que lle digo a moita xente, temos que empezar pola propia educación de cada un. Donde hai unha educación onde todos os rapaces están salindo xa das casas, con pouco respeto polos medios, con pouco respeto polos árboles, por todo. Non están pendentes dos móviles, senón que comenzamos unha cultura de protección da natureza e de desenrolarse, como nos desenrolamos nós de pequenos,
penso que o principio do proxecto teña que estar na casa de cada un, e as enseñanzas que reciben na casa. Nós, en principio, vamos a estarnos. Rubén Ega. A ver, eu creo que nos apoyamos a moción, pero creo que convén facer algunhas precisións, sobre todo un pouco no sentido de antes. Quero dicir, todo o que se fai, cando se fai, sempre se fai ca mellor intención, que efectivamente despois é mellorable, pero as mocións e os escritos que facemos a veces fan do anterior, digamos, cousa erma, cousa inútil. Eu creo que non. Unha primeira precisión: os parques pecháronse durante o confinamento non pola calidade do parque en sí, sino precisamente porque o que se quería evitar é que os nenos socializaran, é dicir, que os nenos tuveran contacto. Entón, a medida de non ir aos parques é para que os nenos non se atoparan, non é a calidade ou non do parque. Iso é importante, porque senón parece que se misturan un pouco cousas, non? Independentemente de que fora outro tipo de parque, iba a se pechar igual, porque o que se pretendía é que non estuveran xuntos nenos, adultos, eso era o que se buscaba. E despois, a respecto da ubicación dos parques, claro, tal como está a moción, parece que os parques de Rianxo están en zonas ermas. Eu creo que non. O parque daqui do Porto ten, digamos, ten árbores, hai unha zona natural que pode ser máis rica ou menos rica, pero non é unha zona, o mesmo pasa ca Martela, ca Santa Lucía. Entón, que é mellorable, seguro, pero trasladar esa imaxe de que parece que os parques están en riba dunha laxe, que creo que non é correcto. Entón, a veces, nas nosas mocións tamén temos que ser, sobre todo, respetuoso cas intencións que había antes, non? E no medio deso hai unha preocupación importante. Os chans, por exemplo, son de caucho, pero por seguridade. É dicir, que a solución mellor é mantelo en terra. Vale, pode ser, pero se se pon caucho non é por capricho, porque ademais iso é moi caro. É para que efectivamente os nenos e as nenas non se manquen tanto, que ao mellor é bo que se manquen un pouco. Bueno, iso xa ten que valorarlo as familias, non? Pero quero dicir que o deseño dos parques actualmente o que buscan sobre todo é a seguridade, non? E despois as distintas estruturas que hai tamén buscan a riqueza psicomotriz do neno e da nena, que ao mellor pode haber outros elementos, certo, e outros elementos que non sexan de plástico, certo, pero o plástico ben conservado garante seguridade, non? Garante que o neno non se topa cunha astilla ou con... non? Entón, nós entendemos a moción e entendemos que os parques son mellorables, pero partindo de que a situación actual non é unha situación... A ver, o que se traslada un pouco desde a moción, non? Que parece que non hai ningunha natureza e que o poñer caucho foi por capricho. De feito, eu creo que se fixo recentemente o do Castelao e tamén se puso caucho, pero supoño porque profesorado, familias pedían caucho para non ter que andar, claro, con accidentes cos nenos, non? Entón, nós estamos de acordo co sentido do que se está pedindo, pero, bueno, matizando tamén un pouco que o sentido é mellorar e mellorar tamén desde unha perspectiva de seguridade, non? Que é o importante. Bueno, nada máis. Moitas gracias. Bueno, eu creo que quedou claro a intencionalidade do acordo que nos propoñen, que, aínda que hai moitos que xa están e poden necesitar algunha modificación, hai tamén moitos que están aínda para montar e diseñar. Entonces podemos, nesas ocasións, pois, intentar que, aproveitando que as zonas tamén teñen parte de natureza, pode tamén haber un lugar donde, como decía o compañero Tobías, de elementos que enriquezan e axuden á psicomotricidade das crianzas, pois
tomámoslo como esa declaración de intencións, que no diseño pues, teñamos en conta todo isto. Vale? Entonces, respondo brevemente aos bueno, un pouco tamén respondo ao voceiro do BNG. Falamos destas estruturas existentes no sentido de, precisamente, de mellorar, non por ser de plástico ou están mal, senón que entendemos que é un modelo estendido en todo o país, non único deste Consello nin moito menos, que é un modelo a superar, que é un modelo no que esas estruturas, como decíamos antes, pode ser un punto de partida interesante para, bueno, porque terán ventaxas que eu desconoso a nivel de motricidade e demais, pero que deben de ser apoiadas por un entorno bueno, no que a natureza sea a protagonista, con diversidade arbórea, con diversidade de estruturas naturais, que nuns parques hai, noutros haberá menos, tamén noutros será máis complexo que haxa. O que comentaba tamén o voceiro do BNG, con esa alusión ao tempo do confinamento, metémolo na exposición do motivo, se me permite, como un pouco como unha metáfora, non? Desa imaxe, porque entendo que un parque, tal e como o estamos defendendo, debería ser un espacio, se me permiten, difícil de pechar, un sitio amplio, un sitio aberto, que fora difícil de pechar, non unha sorte de xaula, se me permiten, no que simplemente con botar un candado xa está. É por aludir a esa imaxe, non por outro tipo de cuestión, simplemente comentar eso. Se parece, logo pasamos á votación. Abstencións? A favor? En contra non había nada. En contra? A favor? Non, es que non vi a votación. Decir en contra ou non? 3 abstencións do PP, non? De María tamén. De María. Ningún en contra, 3 a favor do PSOE, 5 do BNG e 2 de Rianxo en contra. Non vendría máis. 5 porque... Máis 5, sí. Bueno, pois entonces pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Voceiro de Rianxo. Sí. Sí, paso cas preguntas. A primeira é relativa á Festa da Xova que tivemos este fin de semana pasado, e que, dende o noso punto de vista, como comentamos, comentámoslo outras veces, pero nesta edición, tendo en conta as medidas de seguridade e prevención que debían imperar na edición deste ano, nós pensábamos que era unha oportunidade para mudar o modelo de celebración, para poñer o énfase na degustación do produto nos establecementos de hostelería do municipio, para poñer o énfase tamén na divulgación da historia, da tradición e dos valores asociados a unha arte de pesca artesanal como é o xeito, en definitiva, na socialización do produto e do traballo que ten detrás. Tendo en conta o que finalmente se fixo, ademais con moi pouco tempo de antelación, semella que se entendeu de levar a festa aos establecementos de hostelería como facer recaer nestes a organización de todo o evento, limitándose a actuación do Goberno a pagar unhas dúcias de kilos de xouba para tal fin. De feito, algúns dos hostaleiros manifestounos a súa sorpresa ao ver que o seu nome se incluía no cartel da festa sen previo aviso. Non pensan que se podería ter feito moito máis nese sentido? Outra cuestión que queremos tamén formularlles ten que ver co orzamento municipal, pois a pesar das circunstancias excepcionais que estamos atravesando e que fan a súa aprobación máis urxente se cabe que outros anos, un ano máis superamos o ecuador do exercicio sin ter un orzamento aprobado, nin a conta xeral do ano anterior pechada. As axudas anunciadas nos últimos meses, o pago das facturas que o Consello lle adebeda a moitos autónomos e pequenas empresas dende fai meses, a folla de ruta da actuación do Goberno para os meses de incertidume que están por vir,
o pago de horas extras de algúns traballadores municipais, etc. Todas estas cousas e moitas outras están pendentes da aprobación do orzamento. Dixéronos que nos darían un borrador en maio, logo dixéronos que nos lo darían en xuño, máis tarde en xullo, que igual iba nun extraordinario, mas a día de hoxe non sabemos nada. Cando prevén darnos a coñecer unha proposta de orzamentos? Outra cuestión que tamén queremos comentar ten que ver con diferentes transferencias de crédito que vimos nas dacións de conta da alcaldía. Vemos que se fixeron diferentes transferencias de crédito para afrontar diversas actuacións. Non nos parece que se exija un criterio de urxencia no que ten que ver coas actuacións. Non criticamos as actuacións, senón neste sentido, nas transferencias de crédito, non vemos un criterio obxectivo, nin que se poida establecer ningún criterio, como dixo, nin de antigüedade, no que ten que ver co gasto, nin de urxencia, no que ten que ver cas propias actuacións. Polo que queremos saber se é posible que criterio se segue para facer este tipo de transferencias de crédito. Tamén queremos facer outra pregunta relativa a un compromiso que adquiriron no último pleno relativo á convocatoria dunha comisión de servicios sociais para abordar o funcionamento do servizo de axuda no fogar. A nosa intención nesa comisión era plantexar a necesidade ou a posibilidade de que o servizo volverá a ser xestionado directamente polo Consello. Entón, dado que esa comisión non se convocou, queríamos saber o porqué e, de paso, se puderan valorar, xa que estamos aquí, a xestión directa por parte do Consello deste servizo. Outra pregunta é relativa á licitación do servizo de extinción de incendios. Pois aprobouse sacala a licitación por case 60.000 euros, o como dixo, o Servizo de Prevención e Defensa de Incendios Forestais. Ainda tendo en conta os problemas que poideron xurdir en anos anteriores, queríamos saber se o Consello, mellor dito, o Goberno renuncia a que este servizo volva a ser xestionado directamente polo Consello. Un pouco tamén relacionado con isto que estamos comentando da xestión directa dos servizos, queríamos tamén saber en que estado está a licitación do contrato de recollida do lixo, do que temos falado outras veces, tamén do da auga, cuxa última comisión se reuniu, se non me lembro mal, fai agora 3 anos, que foi en xullo do 2017, e volvendo ao lixo, xa sería máis ben un rojo plantexar a necesidade de afrontar unha actualización ou cambiar algún dos contenedores que están en moi mal estado. Este ano, a diferencia de outros anos, semella que non é tan urxente lavalos, porque durante o confinamento fixéronse limpezas coido que bastante periódicas da maioría deles, pero moitos presentan un estado lamentable, están rotos, entón sería convinte cambialos, e entendo que eso vai ligado a que saia a licitación o servicio ou a que o Consello o asuma. Por tanto, sería urxente resolver esta cuestión. Outra pregunta tamén ten que ver con algo acontecido no pleno anterior, no pleno de xullo. Daquela os grupos do Goberno impediron ou votaron en contra, mellor dito, do debate dunha moción que presentaba Rianxo en Común relativa á creación duns bonos para incentivar as compras no comercio local. Votaron en contra alegando que a cuestión non fora a comisión, como así foi, mas un mes despois tampouco non se levou á comisión e, por tanto, tampouco non se incluiu na orde do día. Non é a primeira vez que pasa isto, normalmente non hai problema, ainda que non vayan á comisión, que ninguna, atreveríame a dicir que un porcentaxe moi mínimo das mocións que se aprobaron nos últimos 5 anos foi á comisión previo ao pleno, como deberían ir todas. Rara vez, hai que dicilo, rara vez se impedeu un debate dunha moción. Últimamente pasa máis a miúdo. Nós teremos que elevar esta cuestión ás institucións que consideremos e reclamar que non se están cumplindo os dereitos dos conselleiros desta corporación,
Pero, en todo caso, quixéramos preguntar por que deixaron pasar un mes sin levar esa cuestión á comisión e por que non se inclúe na orde do día do pleno de hoxe. E xa remato cunha serie de preguntas tamén relacionadas cun vertido que se produceu entre os días 8 e 12 de xuño no porto de Taragoña, un vertido consistente nunha mancha, nunha sustancia de color branco que estuvo durante varios días na zona. Nos, dende aquela, registramos dous escritos cunha serie de preguntas que non foron contestados ningún deles, aínda que, tal como establece a norma, así debería ser. Entón, vou formular agora as preguntas a ver se hoxe temos máis sorte. Que actuacións levou a cabo o Goberno logo de ter coñecemento do vertido? Constallos que Seprona abriu unha investigación. De ser así, cales son as conclusións da dita investigación? E que medidas se adotaron para evitar a repetición de feitos semellantes? Nada máis, moitas gracias. Porque non recordo que no último pleno que se tildou por parte de grupos como Rianxo en Común, como SOA, etc., de medidas de mocións electoralistas, o tema de demarcación de costas, creo que deixar ben claro, a señora Tenente Alcalde xa o dixen tamén, que a primeira vez que se presentou en rexistro a moción nosa de demarcación de costas foi en outubro do ano pasado. Octubre. Tamén lle podo recordar tamén a señora Mari Carmen Figueira que a solicitude de superávit dos concellos tamén que propuxemos nós, recordei tamén que o seu secretario xeral, don Gonzalo Caballero, tamén en período electoral tamén o reclamou el, e ustedes votaron en contra. Aludindo tamén ao que di o compañero Julián sobre o tema do lixo, xa non é a primeira vez que propoñemos que había que o recollido do lixo, os traballadores, en concreto, siguen sin estar protegidos en condicións, siguen sin gorros, sin cascos. Suben ao coche, suben ao camión, en aquel momento poden caer, e pasa o que pasa. Isto xa propuxemos en julio, me parece que foi, julio ou agosto do ano pasado. E agora, se permitides, Paco, o meu compañero Paco, vai a seguir con un par de cosas. Xa Adelina. Tío Moiseo e atrás estamos sacrificados. Bueno, vamos a ver, quería empezar máis que nada por volver a preguntar, porque preguntei xa dunha vez, creo que foi no segundo pleno ou algo así, que pasaba cas pistas de Leiro que non se daban arreglado. Dixemos o señor alcalde, creo recordar, de que había un proxecto feito para eso. Vai alá un ano non se fixo nada. Agora xa é unha corredoira, xa non son pistas nin camiños, son corredoiras. Hai xente aí que o pode verificar igual que vin. Outra a fonte de Rial, non se fixo actuación ninguna. As ratas xa son un pouco máis grandes do que eran, xa teñen un ano máis, medraron. Sigue sin facerse nada, dixeron aí que se había de mirar, sigue todo da mesma forma. Queríalle recordar tamén que se teñen tempo pasen por ali polos Loureiros, a calle dos Loureiros que chaman aquí en Rianxo, é a que subo a Ourense. Chega a silvas, chegan a cabeza aos rapaces. Está todo cheo de silvas, rayan os coches, rayan todo, e está perdida. Era unha actuación que realmente debía de facerse, pero bueno. Temos unha reclamación dali do Araño, duns contenedores na zona de frente a de Soto, me parece que é. Hai un contenedor roto ali, esgazado, que non sei que leva un montón de anos, ou de anos non digo, de tempo, non? Que tamén está mal, se poden que o miren. Queríalle preguntar polo ascensor da Casa do Mar, do ISM, que parece ser que iba a estar executada a obra en junio deste ano. Estamos a julio, non, estamos xa en agosto. Siguen as mesmas escaleiras, o ascensor ainda non apareceu. Bueno, un apuntamento simplemente porque dicía o señor Tobías aí de que as cousas que non se fan con capricho. Eu quero pensar igual que usted. Pero
si teñen algún tipo de explicación para dicirme por que se rellenou o dique de Tanxil. Por que se encheu de area se era o máis atractivo que tiña Tanxil? Aí nin hai marisqueo, nin hai nada, nin hai ninguna cousa. Encheuse de area, bueno, vamos chamar area, porque o que non pode nacer nunha playa é erva. En Tanxil nace erva. E no dique nace erva. Sacouse o máis atractivo que tiña. Eso non é un capricho. Baixo o meu punto de vista, sí. Agora, é o meu punto de vista, nada máis. Nada máis que decir. Bueno, pois agora permítame, porque túvome que copiar el, que eu non podo con esta man. Espero que non se me olvide nada do que eu podo decirvos. Do dique, se me permite, a verdad, non sei xa hai anos que se fixo eso, formaba parte, creo que dese proxecto, non, de regeneración das praias. Podo estar de acordo con vostede, pode ser unha das detalles, xunto con algúns metros de espigón, que ao mellor sobran tamén, que se poda mellorar. Ascensor do Caso do Mar. Ascensor do Caso do Mar é unha das obras, dunhas bastantes obras que estamos pendentes de licitación. Non sei agora que non formo parte das mesas de contratación, se xa está licitado ou non. Pero, bueno, contestaremos, sí. Pero tamén está para... Respecto do estado dos contenedores, en concreto deste dos xens, decir que sí que tiñamos constancia e estamos facendo unha revisión de todos, intentando reparar os que podamos e tratando de sustituir tamén os que sean necesarios, porque haberá algúns que xa están deteriorados e non teñen moi ben arranxo. Entón, estamos neso. Entendemos que temos que intentar poñerlle a xente os medios para que reciclen e boten o lixo onde lle corresponda. Dicir que intentaremos, ou eu creo que temos que ir cara aí, donde non vayamos a ter un contenedor ao lado de cada casa, bueno, mellor dito, de casa do veciño, cerca pero casa do outro. Entón, intentemos facer como unhas illas de reciclaxe, donde, ao mellor non en todos os sitios é propicio que se encontre un lugar público que sea equidistante, onde podas ter unha illa de reciclaxe onde conte con varios contenedores, onde cada un poda ir co seu lixo e poda xa e vertelo donde corresponda. Bueno, o de Loureiros tomamos nota, supoño que ao mellor iso é dunha limpeza dunha finca que vende. Fonte de Rial, limpar, por suposto, parecenos que é unha riqueza e as fontes hai que coidalas, entonces formar a parte, penso que temos que aproveitar que as fontes e que non secan nin no verán, hai que coidalas. Pista de Leiro, as pistas de Leiro, non todas están pendentes de licitación, pero esta sí que está nun proxecto de pós. E, bueno, tomamos nota as medidas que apuntan dos traballadores da empresa que está a facer, que está pendente de facer a licitación, que temos que reconocer que temos varias licitacións pendentes, pero, como eu decía cando estaba na oposición, entre que sea pouco a pouco hai que ir empezando. Respecto do vertido ese no Porto de Taragoña, teño constancia de unha presentación dunha pregunta que ten vostede razón, hai que nos acorde, que hai que contestar a quen se pregunta. O que nos informa a empresa concesionaria é que no momento en que lles avisan, non sei se pon ás 9 da noite ou da tarde, acércanse ali e ven que o pozo de bombeo está tendo máis caudal do que era capaz de gestionar, entón empezou a verter un pouco, non saben se, ou por falta de, se quedou momentaneamente sin enerxía eléctrica, que iso tamén fai que non funcione, enchase, e mentres non dá librado, pode producir un verquido, ou mesmamente que houbera un verquido tamén de demasiado caudal dende calquera punto particular. Deberíamos entender que sea fortuito, que non acostume a xente a verter o que non se debe pola rede. Respecto da súa moción de creación de bonos, que eu sepa, non votamos en conta do tratamento da moción naquele momento, non? Entón, estará de acordo que estamos intentando implementar medidas que, polo menos, intenten que a xente de Rianxo, todos, consumidores e os que están nos seus negocios,
pois teñamos os que vamos a comprar, pois antes de ir mirar ao exterior, pois intentemos mirar dentro, se temos, se nos consideramos que o que realmente buscaba hai no Rianxo, entonces compre en Rianxo, eu creo que non haberá nadie que xa en Rianxo non o compre. Entón, estamos tratando xunto co ARE, que nos parece que é a asociación neste momento a oficial que ten o empresariado de Rianxo, e que estamos intentando coa colaboración deles, eles están, mañá temos unha reunión onde si xa se verá por que modalidade de escaparate virtual se aposte, porque nos parece interesante, non agora, que agora, como vostede antes citou por dos parques o que nos pasou co da COVID, fíxonos ver que realmente é importante que estemos virtualmente tamén presentes. E xa era antes, entendíamos que antes xa era necesario, porque me parece que se temos un sitio onde ver, como vemos en Amazon ou en calquer outro sitio, o que hai en Rianxo, pois ao mellor coa Amazon tens que esperar a que cho mande en 2 días ou que cho trae rápido, pero non tens a posibilidade de probar. Entonces, se tens a posibilidade de mirar algo que che interese, acercarte a probar se che interesa, entonces parecenos interesante eso. Parecenos interesante tamén que estamos intentando poñer, e agora saleu dende a Diputación unha línea de axudas neste sentido, que temos que ver a ver se é complementaria e podemos aproveitarnos dela tamén, onde íbamos a sacar unhas bases onde os empresarios que tuveran que polo da COVID tuveran que haber invertido cartos en medidas de seguridade, pois podían recuperalo. Eu creo que esos son axudas tamén. O do bono, pois bueno, volvo agora a me decir que xa que non dixen da variña máxica, pero é verdad. Entonces, estamos pensando en que o Concello iba a ter que poñer 300 euros por rianxeiro ou rianxeira. Sí, bueno. Bueno, pero quero dicir, nese momento non lle dan fallanto ao debate, porque, bueno, non sei como desembocaría, pero ao mellor con estes argumentos íbamos a votar en contra. Usted di que non a levamos á comisión, porque ao mellor estamos esperando a mostrarlle as medidas que nos parece que é para beneficiar a toda a actividade empresarial que haxa en Rianxo. Teña venta de produto, quer decir, que necesite un marketplace que teña unha venta online, cunha distribución, ou alguén que necesite saber que actividade hai en Rianxo. Ao mellor non todo o mundo sabemos que servicios podemos prestar en Rianxo. Entón, eso será para que podamos saber o que realmente facemos en Rianxo. E iso lles axude aos de Rianxo que teñen a súa actividade a esforzarse en facerse interesantes para que os de Rianxo consumamos ali e os teñamos en conta, incluso os de arredor, como decimos que imos nos afora. Disculpe, as comisións son para dictaminar puntos de pleno, que pode haber tamén comisións informativas, por que non? Incluso da que falou de servicios sociais, pois, por que non? Pero tamén pode ir nunha parte de control onde o alcalde en cada pleno podría tamén dar conta. Creo que tamén podría ir aí. Disculpadme que xa... Bueno, da licitación xa dixen que está pendente de todas esas licitacións, non se pode atacar a todas pero hai que ir empezando, eso é verdad. A licitación do lixo, da auga, todo eso que temos pendente, que temos en precario, que temos que facer, tenemos que ir empezando. Non, e co ascensor, palabras textuales do señor alcalde, dixo que en junio deste ano estaba colocado. Bueno, pero o alcalde pode estar preparado para licitar, pero depois hai outras que van aparecendo, se era en xuño, ainda non se, ainda pode ser en xullo. Bueno, en xullo non, porque xa acaba mañán. Non, ainda non acabou xullo, pero bueno. Non acabou xullo? Xullo. Dixe, ainda pode ser en xullo. Vale. Junio. Bueno, non entendo que pon aquí. Bueno, transferencias de decreto. Das transferencias de decreto que se refire, non sei exactamente agora entre que grupos de función se producían, pero bueno, isto é cando para afrontar unha
débeda, temos que na partida a que pertence non é suficiente, entón ten que facer transferencia de crédito. Se quere, podemoslo mirar e contestolle máis. Orzamento municipal. Respecto do orzamento municipal, eu xa tiña pensado, ou tiñamos pensado, falar se ustedes nos acaban o tema, porque fai un mes dixemos que estábamos aí acabando, que intentaríamos traelo a este mes. Entonces, nese traballo que sí que se estaba realizando, se realiza, entendemos que xa é un adianto, algo que xa temos traballado para a elaboración do proxecto de orzamentos 2021, asesorados e, visto polos servicios de intervención, pensamos que é moito máis, porque un dos obxectivos que temos é que queremos pagar as débedas que temos de exercicios anteriores pendentes. Entonces, vamos a intentar facer a través dun recoñecemento extrajudicial que nos parece que é máis áxil pagarlle as facturas pendentes e este ano 2020 ter un orzamento prorrogado, porque, como vostede dixo, xa íbamos a medio de ejercicio e xa, eu recordo que cando na oposición, non sei en que ano exactamente, se falou desto, eu dixen casi era mellor elaborar o do 2021. Entonces, o traballo que se fixo na elaboración do 2020 vamos a aproveitalo xa para que o 1 de xaneiro de 2021 teñamos un proxecto de orzamentos. Eu quero facerlle, se alguén ao mellor non sabe, cando se aproban uns orzamentos á altura do ano que sea, non veñen nuevecitos, que xa veñen, xa hai que restarlle o que se gastou. Entonces, pensamos que vai ser máis operativo esta maneira que nos recomendan dentro do servicio de intervención. E respecto da festa da Xouba, he de dicir que eu non sei se lle pareceu a maneira máis digna de facelo, pero pareceu-nos a maneira máis responsable nos momentos nos que estamos a vivir, no que había brotes e, como pasou neses sitios que pasou, pois podía pasar en Rianxo. Entón, entendemos que queremos que Rianxo siga sendo un destino seguro, entendemos que a hostelería neste momento está atendendo a xente de Rianxo e a que nos visita de maneira segura. Entón, pareceunos, eu creo que a todo o mundo lle gustou a idea que contáramos con eles para que en Rianxo, os de Rianxo e as de Rianxo e os que nos visiten puderan ese fin de semana degustar xouba nunha tapa gratuita, que é o que garantizaba eses poucos kilos que usted dixo que lle proporcionábamos. E, ademais, quería dicir outra cosa, xa se me foi, con tanto que me... Respecto, quero dicir, o que me dicía vostede de que houve algúns que apareceron no cartel que lle sorprendeu que aparecera. Eu dígolle que, por favor, non o diga públicamente, porque esta servidora foi a que falou en persona con todos e cada un dos 31, vale? E todos os cada un dos 31, na primeira conversa que eu tuve con eles, aceptaron e pareceulles ben. Despois tuvemos un que, pensou que operativamente pois non lle iba e dixo que non, pero, xa mo dixo tarde, entonces eso non lle vou consentir que diga, ou dime, me tes que decir quen é o que eu dixo, ou senón, eses 31 que viñan ali escritos, porque ademais que confío nos técnicos, que aínda que me fixera un traballo calquera outro técnico, pero nese caso fun eu a que, usted di que a última hora, pero algo fíxose en Rianxo ese día, na hostelería houbo xouba na tapa. Eu espero que po ano pois non esteamos a vivir eso, que podamos recollerlle esa idea, porque eu dixenlle un día non sei se públicamente así como estou a falar agora, pero nunha reunión de voceiros, que a mí non me interesa de quen é a idea máis interesante, a mí interésame que a idea sea boa para Rianxo. E nada máis. Se alguén do público quere decir algunha rogo, pois boa noite a todos e a todas e gracias.